Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vamos comenzar este pleno ordinario. Antes de empezar coas propostas e co orden do día, vamos a facer un minuto de silencio polo falecemento do noso veciño Francisco Corzón Barreiro no incendio do Barro e ao mesmo tempo polas 13 víctimas do incendio de Los Gallardos en Almería. Todos poñémonos de pé. Ben, comezamos o pleno. Primeiro punto do día, aprobación se procede da acta da sesión anterior do 27 de maio de 2026. Aquí vamos facer unha pequena corrección. Vai comentar aquí a secretaria. Sí, na acta puxose dúas veces o acordo regulador do prezo público, entón habería que cambiar o primeiro punto polo o dictamen a aprobación do acordo de dictamen da ordenanza reguladora da escola infantil. Se tendes algunha cousa máis que añadir. Eso estaba, pero se queda repetido, pero non. Pois, facendo esa modificación, damos por aprobada a acta. Bueno, facemos a votación. Votos a favor? Ben, aprobado. Segundo punto, festivos locais. Traemos aquí a proposta dos festivos locais para o 2027. Como temos por costumbre, marcar o 22 de xaneiro, que é o patrón da Baña, o San Vicente, e o 9 de setembro, o Virxe dos Dores. A excepción de que coinciden en fin de semana. Neste caso coincide o 22 de xaneiro a venres e o 9 de setembro a xoves. Por tanto, a proposta é marcar estes dous días como festivos locais. Queredes comentar algo ao respecto? Non, é unha rutina ou é unha tradición que esos días están instaurados e, salvo coincidencia en fin de semana, pois está San Vicenzo, 22 de xaneiro, e o día 9, Virxe das Dores. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 3. Solicitud post-más adicional 2/2026, segunda fase. Ben, trátase de traer aquí a proposta para este Plan Único de Concello segunda fase, en donde ao Concello da Baña se lle otorga un total de 565.019,40 céntimos. A proposta é a cantidade de 230.491,53 dunha das obras que se presentou no plan complementario, que era a mellora do viario de Nantón ao Barro, xa estaba aprobada como plan complementario. Despois, destinar 19.912,99 para o pago da débeda que temos contraída ca Diputación destos anos anteriores do que era os préstamos sin insuros, e a cuantía restante, que falamos de 314.614,88, deixalo para facer frente aos gastos de recollida de liso e alumbrado público. Desta maneira quedaría recollida a obra do plan complementario, deixaríase 314.614,88 para a recollida do liso e do alumbrado público e os 19.912,99 para facer o pago da débeda que temos contraída ca Deputación. Queredes comentar algo ao respecto? A ver, nos planes de base e servicios hai unha importante cantidad que vai destinado con fins moi amplios, fins genéricos, é dicir, hai unha caixa de desastre que vale para todo.
nós sempre temos dito que, bueno, no primeiro plan de obras e servicios que se vai alá, por sempre, a principios de ano, pois entendemos que seréis un apartado para gasto corriente, pero meter, sobre todo, aproveitar as circunstancias para ir metendo xa infraestructuras. Entendemos tamén que nos plans adicionales, aparte de que se incorporen os plans complementarios, como está aquí previsto pois tamén as prioridades que hai por aí, e algunhas son pequenas e necesarias, que se intenten aquí, aparte que se deixen pois 200 para desentestivo do riso ou outra actividade, e ao mesmo tempo cumplir, porque ao final é que non chegamos. Estamos repetindo, por lo tanto, entendemos que todas as infraestructuras son necesarias, pero, hombre, atender algunhas cousas necesarias e prioritarias que se están a cometer, e non se está facendo nada deso. E non digades que sempre é, porque é gasto corrente, despois volvemos a modificación, pois volvemos co reconocimento oficial de crédito, e tardades 6 meses ou máis tempo en pagar depois as facturas. Por lo tanto, nós vámonos a estel, porque non consideramos que se deixe solamente con un plan complementario incorporar a un plan adicional de máis de medio millón de euros. Nos parece que hai unhas prioridades fundamentales e necesarias que xa se dixeron aquí moitas veces e se van a repetir despois de que é importante acometelas. Moi ben. Refírese ás obras, si quere despois o concejal de obras que lle recite o número de obras que están ejecutándose a día de hoxe. Non, as que están ejecutándose, as que se están ejecutando a día de hoxe. Entendemos que unha parte deste POS vai destinado para esa millora de obra, que son 230.000 euros, pero tamén é prioritario pagar a recollida do lixo, é prioritario pagar o alumado público. Entón, nós consideramos que, como é fundamental ter alumado público, é fundamental poder ter o servicio de recollida de basura, pois temos que destinar estes cartos para facer frente a ese pago. Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado o punto. Pasamos ao cuarto punto, cesamento da prestación do servicio a Baña Maduga. Ben, entremos aquí, xa se levou a comisión informativa, explicouse un pouquiño en que consiste este punto, xa o explicou no seu momento a concelleira Mónica, entonces paso a palabra para que concreto un poquinho. Realmente isto ven sendo un trámite, como ben pode explicar a secretaria, porque, explico un pouco que é o servicio de Baña Madruga, o servicio de madrugadores que se fai no CPI de San Vicenzo. É verdad que nos últimos anos si fora xestionado dende o Concello, pero este ano en conversas coa AFA, si lles recomendamos ou suxerimos que era unha boa opción que se xestionara desde esta entidade, porque hai unha subvención específica da Xunta, o plan corresponsables, que vai destinada precisamente a este servicio, e que na ten que solicitar son as AFAs, AMPAs, e non o Concello. É verdad que nós temos outra liña de corresponsables, pero nese caso eles xa teñen unha liña directa, entón non tiveron ningún problema. Pero nós temos que recoñecer que o servizo neste momento o fai a AFA, porque despois, trataremos outro punto, que o problema que temos é que non hai unha sintonía desta subvención co que é o curso escolar, é dicir, esta subvención vai de xaneiro a decembro, e evidentemente o curso escolar vai de setembro a xuño. Entón, como elas empezaron, este é o primeiro ano que o solicitan, quedaronlle descobertos o primer trimestre. Si é certo que lle concederon a subvención ahora para o 2026, pero, repito, cubriríalles dende xaneiro do 26 ata decembro do 26, e quedarían descobertos os 3 meses do 25, é dicir, outubro, novembro e decembro, que despois, comentará aquí a secretaria e o alcalde, que imos meter un punto a maiores. Entón, para poder facer ese pago a maiores, que comentaremos despois, pois temos que recoñecer, aquí neste pleno, que este servicio deixou de prestalo no pasado curso, que ahora entraremos outro curso, no curso 25-26, deixou de prestalo o Concello a favor desta entidade, da AFA Abania, do CPI San Vicente. Queres comentar algo ao respecto? É un punto que entendemos que se faga este requisito, este trámite administrativo. Entendemos tamén porque este servicio, que é importante, pero só dixemos moitas veces de que non estaba facendo antes e funcionaba dunha maneira, a un servicio que se estaba facendo era exagerado. Acórdome de que hai
7.000 a 8.000 euros costaba por mes este servicio, cando había, pois, é certo, como decía, o outro día, tanto dá o servicio para 3 ou 4 como se fora para 10 ou 12. Iso é, pero é así que hai que priorizar, estamos no de sempre. Se queremos facer un servicio para 2 ou 3 persoas, non facemos para 2 ou 3 persoas, ou para 4 ou 5 ou 6, quen dice. Pero o servicio ten que ter un número determinado de xente para que sea pues, mínimamente rentable. Entendemos de que hai que facer esta xestión administrativa, é un trámite que para cubrir pois, o cesamento para que podan pasar despois a cubrir pois, os da ANFA, os da ANFA, e, por tanto, pois, votaremos a favor do cesamento da prestación do servicio da baña madura. Ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, ordenanza fiscal reguladora do precio público da Escola de Música Tradicional. Ben, teremos aquí a ordenanza reguladora do precio público, xa que a Escola de Música non tiña unha ordenanza propia, estaba se rexindo por as actividades extraescolares, e decídese, pois, desde o grupo de goberno facer unha ordenanza para, digamos que, establecer unhas bases. Si tal, pois casi mellor que Mónica comenta un poquinho máis o detalle. A Escola de Música Tradicional, non sei por que, nunca se fixe unha ordenanza específica e tampouco iba dentro, estaba marcada dentro da Escola de Música en xenérico. O único que había ao respecto era as clases de gaita, que tampouco se explicaban o resto de modalidades que temos dentro da Escola de Música Tradicional, iban dentro do que é a ordenanza de servicios culturais e deportivos. Si consideramos básica separala, porque evidentemente é unha regulación diferente, é unha forma de funcionamento diferente, e porque despois tamén o que nos vai a permitir é poder acceder a algún tipo de axuda pública, porque toda a axuda pública o que nos exixe é casa unha ordenanza, un regulamento interno. E pois tamén para aclarexar unha situación que sí que se nos dá nesta escola, que como sabedes, o custo por curso, digamos, é de 30 euros, é un custo moi baixo porque a condición é que o alumnado participe en diferentes actuacións propostas polo Concello. Pero aí nos encontramos ca tesitura de que hai alumnado que quere vir a aprender a tocar a pandeireta, a gaita e tal, pero que non está interesado en ir a actuacións, que é moi lícito. Pero claro, tampouco sería xusto que ese tipo de alumnado pagara a mesma cuota que alguén que si participa e adica o seu tempo e se despraza sin coste algún a actuacións que é verdade que son casi todas en San Vicente, pero sobre todo que dedican ese tempo. Entón aí fixemos unha diferenciación. Aqueles e aquelas que na inscripción nos marquen que si queren participar nas actuacións que propoña o Concello, que serán un mínimo de 4, si que van a seguir ca cuota de 30 euros, e aquelas persoas que xa decidan que non, van ter o mesmo precio que calquera actividade cultural ou deportiva, que son máis ou menos 80 euros curso. Como imos a cotexalo? Que inicialmente van a pagar os 30 euros, porque pode haber alguén que diga, eu marco que vou a participar, pois non. O director ou responsable da Escola de Música Tradicional o que nos vai ter que pasar un informe daquelas persoas que si participaron habitualmente nas actuacións propostas deste Concello e aqueles que non. Se detectamos que hai casos que si que dixeron que iban a participar e que non o fixeron, evidentemente terán que abonar a diferencia, é dicir, os 50 euros a final de curso, vale? Entón, fixose un pouco tamén porque sí que había xente que nos comentaba esa situación e pouco máis. Tens algo que comentar? Me parece correcto regular un pouco esa situación para evitar todo tipo de picaresca, pero nos parece razonable regular, para saber distinguir os que actúan, os que non actúan. Pois procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por maioría. Ben, agora antes de pasar a parte de control, nesta parte resolutiva, vamos a engadir un novo punto no orden do día, por urxencia. Entonces, trátase de, o que falamos antes, de facer un convenio ca ANFA de San Vicente para facer o pago dese primer trimestre que non entraba dentro desa subvención que é anual. Entón, se vos parece, votamos a ausencia e incluímos o punto no orden do día. Entonces, votos a favor? Queda aprobado, entonces pasamos ao punto número 6, vale? É o que falaba, trátase de aprobar
4 puntos. Vale? O primeiro sería aprobar o convenio, que se vos pasou por correo electrónico, vale? Donde se establece, despois o desmenuza un pouco aquí Mónica, a cantidade que se lle que non pode facer frente a ANFA, que son 1.581,80 euros dese primer trimestre do ano anterior. Entón sería aprobar o convenio, o primeiro punto. O segundo, conceder esa subvención nominativa a ANFA. O terceiro punto, aprobar a tramitación do expediente de modificación de crédito para dotar de crédito adecuado e suficiente a partida 321.48008 da subvención nominativa a ANFA prevista nos orzamentos. E o punto cuarto, unha aprobación, unha vez aprobada a modificación de crédito, autorizar a dispoñer o gasto de 1.581,80 euros con cargo a partida anteriormente mencionada, 321.48008. Vale. Entón, Mónica, se queres desgranar un pouquinho o convenio. É un convenio que vai ter vixencia ata o momento que o aprobemos e se lle faga o pago a AFA. Pero, é outra tramitación administrativa, está debidamente acreditado, elas acreditaron, digo elas porque son todas mulleres as da AFA, acreditaron efectivamente que foi este custe, presentando as correspondentes facturas da empresa que leva o servizo, así como os ingresos que tuveron porque os nenos pagan unha cuota e iso tamén o presentaron. Entón, a cantidad resultante nesos 3 meses son 1.581,80 euros. Que evidentemente nos consideramos que como organismo público que se deben abonar porque foron para esa actividade e porque, consideramos que é importante manter o servicio de madrugadores, que é verdad que é deficiente, pero que o vai a ser sempre pola cantidad de nenos que temos, pero evidentemente isto é como un pouco a pescada que se morda a cola. Se non o damos, pois temos o risco de que hasta certas familias que opten por outro tipo de centro público para estudar, porque evidentemente pola incompatibilidade horaria. É certo que o número de nenos e nenas está medrando neste servicio, este ano ou momentos que houve 10 ou algún máis, entón, sí que é verdad que detectamos que a necesidade de conciliación cada vez é maior, vémolo no campamento de verán que temos en curso, que cada vez, hai máis nenos ou máis cantidades de nenos ao longo de todo o verán. Entón, pouco máis que comentaron, xa digo, está perfectamente acreditado, presentaron a documentación toda que se lle pediu e é un requisito administrativo que temos que aprobar hoxe aquí. Ben, se queres comentar algo ao respecto? Non, estamos de acordo en facer un convenio ca AFA. Outras veces levaron desde o Concello, non, desde o colexio directamente, pero sin entrar en profundidade dome conta de que en 3 meses 1.581, cando se pasaba 7.000 e 8.000 euros cada mes, a diferencia o de todo. Non quero facer profundidades, pero aí é onde se está, a decir, casi 600 por mes, 500 e pico, antes pasaba 7.000 e 8.000 por mes. Por lo tanto, a diferencia é abismal. Non vou entrar en consideracións, trámite administrativo, estamos de acordo en que sufragar canto tempo vai tardar a modificación de crédito para poder facer un ingreso, que non esperemos tamén hasta final de ano, porque non xa solapamos un ano con outro. Non, intentaremos que, máis que nada, porque eles necesitan pagarlle a empresa, entón intentaremos darlle certa celeridade, porque efectivamente necesitan poder, a empresa fixo o servizo e evidentemente hai que pagar un servizo prestado, entón vamos a intentar que se liquide o antes posible, máis que nada porque a veces empezamos o curso xa sin deber, nada. En cuanto a cuantía, decirlle que é moi similar no aspecto de que ca subidas respectivas desde fai 2 anos é que o primeiro mes fixo o Concello sin coste ningún, porque o fixo a Concelleira e non houve gasto. Quero dicir que non é que facendo ahora a AFA sala máis económico, sale prácticamente no mismo que anteriormente. Entonces, como di a Concelleira, é un servicio que vamos a prestar, inda que sea deficitario, é un servicio que apostamos por él, para que, os nenos daqui do Concello da Baña podan quedarse no colexio da Baña. É certo que nun principio había menos rapaces, porque isto é como todo, ao principio, solamente utilizaban aquelas familias que tiñan esa necesidade imperiosa, pero se hai algunhas familias que para non deixar os nenos na casa dos abuelos, non deixarlle un sobrecargo aos abuelos ou tal, optan por este servicio. Procedemos á votación. Votos a favor?
Ben, pasamos á parte de control, de acción de contas dos decretos da alcaldía do 22 do 5 do 26 ao 17 do 7 do 26, estuveron a súa disposición. Punto número 2, de acción conta dos acordos da Xunta de Goberno, as actas de acción celebrada do 13 do 5 do 26. E, sin máis, pasamos a robos e preguntas. Antes de dar a palabra a robos e preguntas, quería informar de que o pasado mes de xuño entrou por rexistro un oficio da Policía de Pontevedra. Un oficio que nos chamou a atención porque, remitíase nese oficio un uso fraudulento dunha tarxeta de mobilidade reducida que foi intervida nun aparcamento en Pontevedra. Cal é a nosa sorpresa que a persona que foi identificada foi vostede, José Andrés García Cardeso, concelleiro do Concello da Baña, portavoz do Partido Popular. Xa nos parece un tanto indecente que unha persona utilice estas plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida e que as persoas que realmente necesiten esa plaza non podan facer uso por esa desfachatez de aparcar en calquer sitio. Non nos sorprende, eso xa realmente é sorprendente, pero a maiores no atestado esa facilidade que vostede lle minte ao policía cando lle pregunta como está vostede con esa tarxeta, vostede lle di que acaba de deixar a persona que utiliza a tarxeta nun edificio, cando lle preguntan con quen foi acompañada, lle di que con un familiar, e cando ao final síntese un tanto acorralado e ao final di que efectivamente que non levaba a nadie, que a tarxeta é de súa nai, que en paz descanse, que estaba na baña. Entonces, de verdad que nos deberíamos de presentar unha denuncia por ese uso fraudulento desa tarxeta dende aquí, dende o Concello, pero non o vamos facer porque xa nos dá vergoña este tipo de actuacións inmorales, indecentes, que está facendo vostede, unha persona que representa aquí a unha gran parte dos veciños do Concello da Baña. O dito, non vamos presentar ningún tipo de denuncia porque é moi triste que o Concello da Baña sala sempre por situacións como estas, como a dos teléfonos móviles, como todas estas cousas que ven facendo vostede de maneira continuada. Pero si lle pido que dimita, que non represente máis os veciños da Baña, porque creo que non está na capacidade dunha persoa que minte desta maneira, que utiliza unhas prácticas totalmente deplorables, utilizando plazas para xente de mobilidade reducida, e digolle que non merecen os veciños do Concello da Baña, sean do partido que sean, representadas por unha persona como vostede. Si quere dicir algo, se non pasamos a robos. O primeiro punto que tiña era, en primeiro lugar, quero pedir perdón porque o fallo é meu. Dicir, que non vou omitir o que é. Foi por querer salvar a unha persona que iba con muletas, pois ao final non salvei a ninguén, perjudiquei meu. E nunca utilicei esa tarjeta, pero en ese momento, por querer salvar a esa persona, utilicei a tarjeta. É certo que viñeron, quixen esquivar e quixen facer eso, pero eu reconozco o fallo, por lo tanto, desde aquí, todo o mundo é como cando vai un con prisa e vai, pasa mesmo o radar ou fai outro adelantamento indebido, acometo o que é fallo. Por lo tanto, desde aquí, pido perdón aquí públicamente aquí no pleno e, por lo tanto, non é tal. É algo que non se debe facer, ni se debe intentar. Pero a tentación, moitas veces, nos leva a estas circunstancias. Por lo tanto, desde aquí non quero. É a primeira cousa que teña para facer, é pedir desculpas aquí públicamente. Por lo tanto, non... Ahora, daí a todo o demais que digas, José Antonio, vale, se todo o que fixeches ti tuveras que pedir perdón de algo que dixeches e non o faz, entón tamén nos levamos ás mesmas circunstancias e volvemos a eso. Por tanto, desde aquí, só digo públicamente e quero xa iniciar o tema de robos e preguntas con eso. Ben, pois procedemos a robos e preguntas porque creo que isto non dá máis de sí. É desagradable. É desagradable, sí, pero é fallo. E cometo que é fallo. O peor son a persona que o comete. Como cando cometes non cometeche fallo nunca. Estamos falando de vostede. Non, de vostede non, nada. Ti tamén comete fallos. Sí, vale. Estamos falando de vostede, dunha cousa que creo que é moi grave. E pasando a novas preguntas é a importancia que estamos en un tempo de sequía, un tempo de seca, por decir así, é de ter en bo estado os pozos de captación de auga para as labores agrícolas
e outros menesteres, descuidados por completo, e senón, dado un repaso. Non todos, algúns teñen que cargar casi a pozos privados. E falo do de Ermida, que sempre estuvo con agua, falo do de Marcelle, que está sin agua, e falo de outros moitos, por tanto, oye, prestar atención nestas circunstancias a algo moi necesario nestes tempos, neste tempo de seca, que é julio e agosto, que non hai onde cargar unha cisterna mellor para salvar, pois, un sulfato, por exemplo, cargar para poder sulfatar as fincas para o tema do millo, o do bicho este soldador que anda por aí rulando, ou sulfatar para as ervas. Por tanto, eu creo que é importante ter adecuada e ter en boas condicións pois, os pozos de... Cunha condición, incluso, cunha condición non, cunha particularidade, que na Ermida, incluso, no camiño que está todo defeito, hai dous pedrolos atrancando o que é o camiño, un poquinho máis arriba. E ali sabedes que é por un sifón. E ahora no Marcelle, sabe Mónica, e sabemos os demais, que hai que buscar algo un poquinho máis arriba para que dar ali a volta aos tractores. Pero é algo inusual. Ben, ao respecto deso comentarlle que se limpiaron 3, o de Mondrís e 2 en Troitosende, con medios nosos e con colaboración de Medio Ambiente do distrito, vale? Que foron os que les revisaron, que nos consideraron e nos dixeron que eran os que priorizáramos, porque eran os que podían ter agua a día de hoxe. A maiores dese, o de Marcelle, xa se canalizou, xa se limpiou unha vez, o inverno pasado. Hoxe, concretamente, tive unha reunión co agente forestal que leva a zona, concretamente hoxe. Xa falara con ele aí atrás, pero o fío de que empezou a brigada de incendios, xa veu por aquí a semana pasada, falamos ese tema dos pozos, quedou que iba a revisalos e mirar cales eran adecuados para priorizar e limpiar. Entonces, vamos a seguir esa línea de colaboración co distrito. Nun principio vaise tomar medidas no que hai en Santa Mariña, que é o que les consideran a día de hoxe, cos outros 3 que están limpios, que sería prioritario para poder cargar en caso de incendio. Entonces, estáse traballando neso. Por outra parte, o tema da seca, sí, estamos moi afectados, estamos proporcionando agua a distintos veciños aquí do Concello, porque xa non teñen agua a día de hoxe. Eso que non temos medios, porque en 20 anos ou en 30 anos non se pudo comprar unha motobomba ou conveniala con algún concello ou algo, entón somos un dos poucos concellos que non temos unha motobomba para poder surtir. Gracias, aquí o digo, ao Concello de Padrón, que o outro día trouxonos unha carga de 3.000 litros para Cabanas, despois repostou aquí na nosa traída outra carga de outros 3.000 litros para outra granxa máis en Cabanas. Dar as gracias desde aquí ao Concello de Valdedubra, que nos fixo tamén un servicio que teña unha motobomba pequeniña e deste tipo furgoneta, que ten apenas 1.200 litros, pero levouselle a unha familia en Antón e leváronselles a 4 viaxes polo menos a varias familias en San Cibrán. É un problema que se vai agravando e, de feito, no noso programa, no noso sistema de traballo, estamos dándolle para adiante ao que é a auga municipal. Estamos levando a Ordoeste, vamos a levala a toda a zona de Seoane, estamos acabando a obra en Antón, estamos levando tamén a zona de Liñares, de San Salvador, vamos a empezar a zona do Barro, a levarlle, quero dicir que temos conciencia, sabemos a problemática que hai e témola incluída no noso plan de traballo. Eu que me refería, independente de que se leve a traída de agua, sobre todo para uso doméstico, que me parece elemental, referíame á situación puntual. Eu digo que con urgencia se debe actuar en este. A zona de Ermida é unha zona agrícola ahora mesmo casi das máis punteras. A zona de Ermida ahora mesmo, se te fijas, é unha parroquia pequena, pero hai por menos 8 ou 10 explotacións. Entonces, mirad ali, dade vistazo, que aquilo está. No tema de Marcelle, non hai que asa tanto como na Ermida, pero tamén pasa igual. Me parece correcto de Santa Mariña, por o tema dos incendios, pero aproveitar de que antes iba moita xente a cargar para o tema da zona de Liñares, a zona da Ermida e todo eso, iban a cargar ali ao pozo de Ermida, e ahora mesmo está sin agua. Onte, polo menos, estaba sin agua. Revisaremos a ver o que se pode facer ali.
segunda pregunta que tiña eu aquí, o tema de desbroces. A ver, tendo 3 tractores, me parece que esos 3 tractores ou están moi mal distribuídos ou están ocupando espacios que realmente... Me parece a mí que en este tempo debían actuar nas entradas dos espacios públicos e, sobre todo, no entorno dos núcleos rurais. Hai núcleos que están a erva de lava, ali, como que hai unha cerilla, arde e se non, fijadevos, digo, moitos núcleos, hai algúns que están de bordar porque tiveron as mellor festas de antaño, pero me parece a min que debían empezar primeiro por dos núcleos. Os núcleos, os accesos, non digo que desbrocen todo, pero sobre todo que son os accesos. Me parece a mí que está acarreando unha vigilancia que debemos ter o máximo posible, porque senón o peligro está aí. Bueno, pois coméntolle. Están os 3 tractores traballando, desbrozando, toda a jornada. Temos incluso, e máis, hai momentos en onde están 4, que temos un cedido polo distrito. Está ao mesmo tempo... O distrito non vai aos núcleos. Non, Andrés, o trator é cedido polo distrito, témolo nós, estamos utilizando nós. Entonces están 3 tractores traballando, máis un a maiores que son 4. Hai 4 tractores traballando en desbroces, vale? Estánse facendo como se fixo durante os seus mandatos polas parroquias e a maiores deso temos ese 4º tractor que xa está desbrozando camiños de montes a maiores. E aínda 3 personas contratadas polo PEL, gracias á Diputación da Coruña, que están facendo traballos de desbroce e limpieza nos núcleos. Entonces, creo que se está traballando como nunca nos temas dos desbroces. Está claro que se empeza por unha parroquia e se acaba por outra. Pero é que a maiores, a semana que ven, contan con empezar a facer eses 12 kilómetros que co convenio que temos firmado con Seaga faránnos nas carreteras, que a parroquia que se marcou foi a daqui de San Vicente. Entonces, non me pode dicir vostede, bueno, pois habrá sitios en donde ainda non chegaron, pero que non se está traballando neso, porque temos 4 tractores, para a semana empeza un quinto que ven do distrito a maiores, con ese convenio de Seaga para limpiar as cunetas e todo isto, e temos 3 personas da brigada que están limpiando e desbrozando entradas nas aldeas, núcleos e camiños que se están facendo a man. E a maiores acaba de empezar a Brigada do Lume, que, como ben vostede sabe, fan limpieza de camiños que se poden desbrozar solamente a man. Entonces, non me pode decir que non se está traballando neso. Podeme decir que hai sitios onde aínda non se cortou, e, efectivamente, hai que empezar por un punto e rematar polo outro. Vostede sabe que temos 98 km cuadrados, pero está traballando, eu creo que máis que ningún ano, máis personal que nunca. Se ti sempre dis que traballas máis... eu dígolle a realidade. A pregunta concreta, non sei se entendeches, non sei se dices ahora que vai limpar o monte, que vai limpar tal, me parece correcto todo eso. Pero eu dixen aquí que se debe, é lamentable que os accesos ou os espacios públicos, entendes por que vamos a facer, non solamente, é as entradas aos núcleos rurais, que eu creo que primeiro é elemental, e depois damos traslado ao seguinte, e ao seguinte, xa hai 5 tractores... Pois estáse facendo eso. Non sei onde están. Estáse facendo eso. Sinceramente, sin ánimo de actitud nin de nada. Eu nunca, jamás, de verdad, vin a miña aldea tan mal en canto a isto. Ti entras por Covas, entras por o Espiño, entras por Carpelado, mira, a carretera que vais ao lado da miña casa, costa abaixo, así nos do lado case chegan as outras. Vas co coche, tes que ir por o centro, porque vas mirando, dicindo, madre mía, rasca por un lado, rasca por outro. De verdad, sinceramente, nunca no ejercicio, os ejercicios que estuvo Andrés, nunca na vida vin así San Cibrán. Non sei se se lle tocará en algún momento, por o que estás dicindo, tocaralle, pero sinceramente, cada vez que paso por ali, sinto un abandono, e non sei as outras aldeas como están. Eu digo que a mí jamás a vin así, porque antes dábaselle unha acollida, non sei se no mes de maio ou algo así, as ervas non estaban así, nin as silvas, nin todo. Bueno, fíxose o mismo paso que se facía sempre, que é limpiar os paseos cos tractores nesas fechas que ti dis, e máis, aínda se volviu a limpiar cando se fixo a festa da Carballeira, que se lle deu unha xeira a todo, ao núcleo. Entonces, quero decir que non me podes decir que non se limpiou, porque van dúas veces... Bueno, aquilo está feito unha
selva. Non entro a E xente discutir que ven eso. ali a San Cibrán, de fora, di, madre mía, pero aquí non puseron a man. Non entro a discutir eso de como sei este ou se hai como que non. organizalo de outra forma, é o que di Andrés, é dicir, non digo xa ir aí as cousas máis, sabes, máis, hai unhas principales, e as principales é que ti entres nunha aldea, e por menos as carreteras principales que acceden á aldea, oye, que os márgenes estén un pouco Pois, decentes, xa che pero comento. non que salgan as silvas disparadas, que ti teñes que meter o coche para o medio da carretera porque che ven a silva encima. Sinceramente, eu creo Pois, que eso debía de xa ser che digo, antes que nada. ahora Se temos- despois queres profundizar máis nas aldeas, pero sinceramente é que é lógica. Ahora Lógica temos pura. traballando toda esta xente e vaise seguir desbrozando e vaise seguir traballando. Pero en concreto en San Cibrán limpiouse xa 2 veces. Unha vez todo o núcleo a man e outra vez a pasada que se lle deu aos paseos. E ora darase unha segunda pasada. Hasta os piños, todo o que son os márgenes, por exemplo, Sí. ou A primeira hasta pasada, o a peto. primeira pasada que se lle deu, como sempre, douse como sempre os paseos a todas as carreteras, a todas. E douselle fará que foi a festa de Carballera, fará un mes. Sí, bueno, de hecho ya Douselle, douselle o lugar a todo o núcleo urbano, de sobre todo limpiouse a plaza, sí, pero é que a todo. plaza é que requiere un mantenimiento máis constante no verán, Pero é porque que- a plaza, gracias a Dios, solo é hai como 3 cuadrados, hai un que ten erva, non? A erva xa volve a estar alta. Ves os nenos ali xujando no medio, digo, ainda vai criticar unha culebra, sabe Dios que, porque debaixo daquela erva pode haber calquer cousa. Entonces, eu creo que se ti colles as aldeas todas do Ayuntamento da Baña e ti dices, bueno, pois, a ver, que partes que cada un na súa aldea che diga cal consideras as máis principales as que utiliza máis a xente. Por exemplo, na miña aldea, eu diríache, ten a plazoleta limpia, sempre. Outra, ten a carretera. A que está diante da túa casa, esa plazaleta, refieres? No, No, pero é esa, que está diante da túa casa. Non digas eso, porque entonces ti sí que tes acritud, entendes? No, A eu plazoleta pregunto, che, estuvo esa. sempre aí. Non Vale. é que estea a miña casa podía estar na Tarroira. Por eso pero eu o pregunto, centro é onde ven os esa. nenos a xogar, donde se senta a xente por as tardes o domingo, é aí. Entendes? Eu non teño culpa que a miña casa estea. No, só era para saber, para localizala. Eso mostra un pouco de maldad Bueno, pola tua parte. era para localizala. Con todo o cariño do mundo. Bueno. Creo que mostra bastante Temos maldad. 108 núcleos. A mí gustaríame que a carretera que ven de Covas a San Cipriano, dos Piños a San Cipriano e de Chantal a San Cipriano, xa non digo, falo de outros sitios, son as onde pasa todo o mundo. Non pode ser que tiñamos que andar co coche por o centro da carretera. Pois están incluídas no plan de limpieza e pasarán a... Tocaralle cando se acabe na parroquia que están agora, pasarán para a seguinte. É que, joder, tes que, o que che dixen xa no primer pleno, Sí. tes que intentar distribuir un pouco os servicios en cada aldea. Estáse facendo. Non Parroquia, a Lañas parroquia, totalmente, que este brillando Lañas, e o é demás que non é este así. morto de asco. Vaise parroquia, Olha o que estamos vendo. vaise parroquia por parroquia. Cando se acaba unha parroquia, faise a outra. Como se fixo hasta ahora. Non é ningunha invención. Eso non É como se está traballando. É como se me dis que hai un neno que ten moita fame e dase de comer aquel, os outros morren primeiro. No, estamos Oye, tenemos que estamos repartir. tremando das 15 parroquias. Non funciona así. Belén, escoítame. Estamos de acordo. Perdón, deixa de Alberto. Estamos de acordo que comprendemos todo, que son 98 e pico kilómetros cuadrados, pero eu penso que che reitero que di os meus compañeros, Andrés e Belén, estamos de acordo que hai que ter un sistema de traballo. O que non podes empezar é por unha parroquia e as outras todas teñen que esperar a que acabe esa parroquia. Aí debías de ter dous turnos, por así decirlo, uns que se dediquen ao sistema que ti dis, onde empezar por unha parroquia, despois por outra, para... Pero depois o que te está dicindo Belén é que hai servicios esenciais, fontes, sitios onde xogan os nenos, e xa non teñen por que estar ali cas culebras, cas lagartijas, ou para levar un golpe con unha pedra, con que sea. Ese é o que de tratar de diversificar o traballo. Iso é o que che está, e eu estou totalmente de acordo. Entendo perfectamente. Eu paso polo Castro, paso polo Barro, paso por aí, sí que hai zonas, sí, pero que estamos esperando? A parroquia de Laños, pois é extensa, a parroquia de Toitosende tamén non é, ten moita maleza, moito tal, pero tamén é a parroquia de Corneira, tamén a... Correcto, pero que todo ao mesmo tempo... Eu penso que tempo... vos falle máis ben o sistema de traballo. Todo ao mesmo tempo... Iso pode facer co personal que hai. Todo ao mesmo tempo é inviable. Entonces, hai dúas brigadas, por decir, a que limpia a man, que vai limpiando os núcleos, e a que está mecanizada, a dos tractores. Entonces, as dos núcleos van limpiando os núcleos. E as dos tractores van limpiando as zonas. Rotan por todas as parroquias para que todos os veciños É que están rotando, se besan pero algo. que o que non podemos facer é limpiar
media parroquia ou un cuarto de parroquia e marchar para outra e limpiar outro cuarto. Os servizos esenciales, sí. Claro que Pero sí. os servicios esenciales se está facendo. Parques e Non jardíns se está Pois eu facendo. é o que se está- Levo estáse- tempo mirando que estáse- era Belén e non estáse sei. priorizando. Estáse priorizando. Eso E que pouco a dice- pouco vamos a chegar a todas. Sí, pero pouco a pouco, cando chega José Antonio, temos que estar todo o santo verán vendo isto Pero- tan mal. Pero Que cando entendo. chega Non unha, funciona así, queda eso- outra. Eso así, está mal Bueno. pensado. Botadelle unha pensada. Está Botamos ese unha tempo pensada. de cambiarlo, non pasa nada. No, botamos outra Desa pensada. maneira, pero non está a xente contenta. A vosa función é ter a xente satisfeita, non o voso goberno. Imagino que é o que queredes. Sí. Pois a xente está enfadada, porque a xente leva un neno ali, que andía ali, pois ves co coche por a carretera, as silvas que che rayan un coche, que, en fin, son cousas elementales, que caen de queixón, non é que nós aquí se nos... Estamos tratando de Intentando deixar de outra todo, maneira. de deixar todo o mellor posible. Non pasa nada porque teñades que cambiar as Pero máquinas dun lado para outro. No, pero non ten objetivo Ten cambiar objetivo, ten no, moito bueno, sentido. ti velo así, nós non o vemos Vémolo así. todos. Bueno, pois Vamos vos a decir. vos vedelo así. Cando gobernedes, facedio como vos consideredes. Nós temos unha así, e ben contentos que estábamos. Bueno, pois pero alégrome. Estamos medio descontentos, temos Pois- que decir. pois aquí alégrome. diante. Perfecto, alégrome. Eso non é certo. O sinto, eu estou aquí calada, pero estou escoitando, pois mira, pois vouche decir A como tua era, aldea te la ven? vouche decir como tiña a miña aldea cando gobernaba o voso No, partido. fálame da ura. No, pero que Como dices no, antes, pero perdóname, Belén, pero acabas de decir que cando gobernaba Andrés, A miña estaba. pois sempre será porque che quere moito a ti, A mí porque a miña quéreme zona, calquera. a miña zona queres que che diga cantas veces viña. Pero non Unha fálame da con ura. sorte. Como está ahora a tua aldea? A miña está ben. está bastante ben, Sí. pero non viñeron máis de 2 veces, Non me lleno máis de No, dúas veces. si por Se San foron Foren, dúas veces, ainda dá gracias a Dios. Se bueno, foron eu non dúas sei, veces. creo que sí, creo que foron Se 2 a ves ben, veces. é que foron máis veces. Porque coquer medran as silvas e a É que me dá moito, Belén, a partir do verano, entre a humedad e o tal, sí que medra. Sinceramente, é vergonzoso como están as aldeas. É vergonzoso. É dicho todo o mundo. Andade por aí un pouco nas aldeas e mirade como está. O máis esencial ten que estar limpio. Ben, Non pode ser. Pena, querías comentar algo? Belén, como vexo que non te enteras moito de que vai a cousa. Enteraste ti. San Sabes Cibrán. o que te enteras ti. San Cibrán, maioritariamente, Sí. está unha obra licitada para facer. E ese traballo corresponde á empresa contratada. Vale? Bueno, é que me dis con Entonces, eso. se a empresa ten un contrato, eso xa non é problema noso. A empresa ten un contrato e ten un plazo de ejecución. Se vos non é, Ten un contrato e ten un plazo de ejecución, e punto, e non hai máis. E a empresa corresponde a limpieza de cunetas e desbroces e asfaltado. pero vos teredes que dirigir un pouco. Ten non un as plazo, fechas. mentre estea no plazo, que lle vas a decir? Eu, sinceramente, Hombre, que, non vos entendo. miña reina, que non, Bueno. que queres? Que che veñan a asfaltar ali? Eu creo que- chamamos que che veñan a asfaltar a casa. Bueno, por Dios. o punto- Por Dios. Todas, non as Belén, aceptan todas. Belén, o punto está clarificado, tomamos nota do tema. Bueno, a ver se Siguiente, vos Belén, enterades, a cambiades un pouco. siguiente punto. No, bueno, quería eu, ao respecto do punto, non quero máis polémicas, xa, porque... Eu creo que No, está clarificado. No, está Andrés. clarificado, Entre no. vos Si por é- oídos, sabes, si por hai Belén, tres é o turno de eu Andrés, decía por 3 tractores, bien, xa hai 5, ojalá. Darlle máis rapidez, sí, o único que eu pedía era eficacia. Acción e reacción, porque senón, sobre o que di Jesús, perdona, Que? dice eso, e me parece a mí que é lamentable. Que ten que ver a obra co desbroce de un Que é lo que ten que facer limpieza nas obras? Pero é unha obra puntual que sal daqui, ali. Ali a donde? Ti viches o proxecto? Viches o proxecto de San Cibrán? Vin o proxecto. Parece ser que non. Pero ti pensas que solamente San Cibrán nada máis que ten aquilo dali? Ten máis cousas, E ten máis camiños para cortar de acceso aos núcleos. Pero é que é todo o acceso, É todo o acceso, non é todo Por o diante e acceso. por detrás, creo que non sabedes como está o proxecto. Bueno, fíjate, o punto está clarificado. Está clarificado. Segundo, Siguiente- Sempre é culpa de ajeno, a mí. É dicir, xa sabemos que vai a... siguiente punto, Andrés. Bien, seguinte punto. O pasado final de maio acabou o plazo reglamentario para a limpeza das fincas en franjas de núcleo rural. Tamén é outro tema. Enviaches circulares, reclamacións. No Concello fixáronse moitas reclamacións. Moitas reclamacións. Non lle deches contestación a ninguna reclamación. E se lle deches, a moitos non lle chegaron. Está todo sin facer. Al lado das casas. Al lado das casas. E podemos dicir unha a unha. Este é un pouco o complemento do que pasaba antes co desbroce no acceso dos núcleos. Pero ao lado das casas está sin... Que é culpa dos propietarios? Sí, oye, pois darlle a indicación que chama a xeada para que veña a limpiar ou alguén. Porque senón aquilo, ojalá non pasa nada.
Lamentámonos. todas as fincas que se presentaron a correspondente denuncia aquí ou comunicación por falta de limpieza foi notificado aos propietarios. Seguimos o reglamento tal e como indica. Non lle contestaches aos propietarios. Non se trata de contestarlle aos Porque propietarios. che traigo aquí. Escoíteme, Andrés, escoíteme. Non se trata de contestarlle aos propietarios. A normativa indica que se fai, escoite, que se notifica o que está incumplindo unha primeira vez, co plazo tal e como establece a normativa. Compróbase se non está limpia, unha segunda vez notificación. Se non limpian o procedimento, estamos publicando, cando non encontramos os propietarios, no BOP, esas fincas que están. Entonces, estamos seguindo o procedimento. Hai que seguilo, non hai máis. Entonces, o que presenta a correspondente denuncia, non lle comunicamos a situación que está. Nós tramitámolo, non temos que contestarlle o que presenta. Tramitamos a denuncia. O lindeiro. O lindeiro é o que comunicamos. Exacto. É o que estamos facendo, as comunicacións. Temos máis de, non sei, 80 ou 70 comunicacións. Que te moita reclamación, pero que te estás... Comunicacións que se están mandando aos titulares. E hai sitios moi peligrosos. Cando non encontramos os titulares, notifícase unha primeira, unha segunda vez, e remítese ao BOC, fais a publicación. Unha vez que o teñamos, remitirmos á Consellería para que tomen as medidas, xa que nós, de carácter subsidiario, non temos capacidade de facelo. Entón, estamos tramitando todas as denuncias que se presentan. Todas. Era un caballo de batalla que tiñas ti na oposición, que sempre que non se limpaba, agora estás ti, é que non faz. Porque ao final, dime ti, nos núcleos, estou me referindo aos núcleos, non me estou referindo ao monte. Monte xa non o limparán, pero nos núcleos que se ven ali o lume, estamos comunicando todas os titulares das fincas. Nin a maleza, nin tullas, nin nada. Algúns proceden a facer a limpieza, nada. Proceden a facer a limpieza, e os outros que non damos localizado ou non cumplen serán sancionados tal como marca a normativa, seguindo o proceso. O de Caeli, as ruínas Caeli non ton. Eso aquí viñeron protestar, decir que había que limparlo. E ten que limpiar os propietarios. Ti eres propietario dunha parte aí, entón ti tes a obligación de limpiar unha parte. E cal é a miña parte? Eso non é problema noso, Paco. Vos, como propietarios, e ti sabes quen son os propietarios, tendes a obligación. Entonces, nós vamos a publicalo, e despois, ao final, teredes a sanción que teredes porque sodes os propietarios. Entonces, ti, como propietario, tiñes que ter limpio eso, Paco. Vas a salir e dime cal é o momento... Non, eu non teño que dicirche nada. Claro, é que é verdad. Ti tes que ter eso limpio, porque é teu. Unha parte é túa. Entonces, en vez de vir aquí a... Bueno, tes que vir aquí e tal, pero a túa obligación, estás incumplindo unha obligación de que limpiar. Eu non sei cal é a túa parte, nin é a miña obligación sabelo. É titularidade túa, nun tanto por cento, o 10, o 20, o 15 ou o 40. Polo tanto, ti eres responsable desa maleza. Tampouco é así. Non, é así. Ti eres responsable como propietario. Aí son os herederos todos, porque ahora hai xente que xa falleciu. Ti eres propietario desa parte. Entonces, ti eres responsable de se está limpio ou non está limpio. Entonces, cando ao final se publique no BOP de que non o limpiades, pois a institución correspondente que quen vai sancionar ou a quen llevamos a solicitar que apoio o Concello vai ser a Diputación, vai ser a que tramite esas sancións ou multas por non limpiar. Entonces, bueno, pois é o que hai. O Concello non ten capacidade de limpiar, non o ten. O Concello ten a obligación de notificar, comprobar e despois ejecutar as sancións correspondentes. É o que estamos facendo. Pero non fixeches. Estámoslo facendo. Estamos facendo... Se hai algún escrito que ven do ano pasado... Veña vostede cando queira a urbanismo. Non, se eu estou en urbanismo, xa falei co técnico. Falar é moi fácil. Veña vostede un día, veña hasta aquí a Baña, deme unha chamada, mirámoslo co técnico, a cantidade de notificacións que temos, as que temos xa mandadas para publicar, que entendo que saldrá pois a semana que ven ou tardan 7 ou 15 días, dependendo, como non pagamos por urgencia, pois tardarán eso, os 10 días, están reenviadas unha serie de fincas que, bueno, pois non limpian. Entonces, a partir de aí, notificaremos o organismo correspondente fará o que teña que facer, que será nun principio sancionar ou limpiar. Entonces, ben, un pouco do que falábamos, recordo que cando se fan as preguntas aos rogos, débese actuar ou mandar os mensaxes necesarios ou as actuacións necesarias para poder resolver. É inconcebible que pasado 2 ou 3 meses, en moitos casos non se faga nada. É algo que está pasando. Eu teño os veciños, concretamente, que lle pasa eso. Que a casa do lado
que viñeron aquí 40 veces, están esperando e dicíndome a mí, pero vamos a ver, que é o que teño que facer? Pois Porque estáse teño as tramitando. tuyas, sabes de sobra que che falo, teño as tuyas da casa do lado inundando unha liña opta, eu non teño por Mira, que pois poñer máis vouche, mira, ese caso en concreto, sabes, verdad? falei co propietario, Sí. fun ali, aparte que fixo a visita ao servicio de gardería, fun ali falar con eles. Canto fai É un iso? caso particular, pois fará 20 días que fun falar con ele, ou máis ou menos, ali ao seu domicilio. É un caso particular, Sí, sí. porque si por ornato está solicitado e se lle mandou ao propietario que o limpie, pero realmente invade a súa propiedade privada. Eso xa non sería competencia municipal. Xa lle expliquei tamén á persona, e de feito a persona xa o ten metido no juzgado, con abogado, porque non é competencia municipal esas tullas. Si pola altura que exceden, pero non porque invadan a súa propiedade. Se invaden a súa propiedade, Pero por altura sí, que por altura, por ornato, foi o que se lle mandou unha comunicación ao propietario. É que vai a cortalas? Eu non son adivino. Non dixo que faches falar con el? Eu fun co afectado. Eu falei co afectado. O A persona afectado é o que dá afectada. a queixa. A persona que está incumplindo, mándaselle unha notificación. E mandácheslle? Sí. Hai moito? Teríamos que mirar arriba, pero invítoche a que veñas mañán, Sí, pois veño. fales con Ia saber Nerea, moito saber como está iso. e enséñache a documentación da notificación que se lle mandou. Vale? Ese tema Porque hai que solucionalo. están notificadas. Outra cousa é que se corten ou non, pero nós o noso traballo cumplímolo. Que iso ven dun ano para atrás, Pois nós o noso Ese traballo señor levou cumplimos. aquí 1000 veces, é un problema moi gordo Pois que ten, está porque notificado. E Pero insisto no mismo. Polo exceso de altura, sí, que é competencia nosa, pero por invadir a súa propiedade privada non é competencia no momento municipal. que ti mandas unha carta, o que está creando o problema, hai un plazo, Correcto. e logo hai unha actuación, non? Acabo de explicalo. Sí, pero Unha segunda comunicación. E despois, Sí. se non cumple, derivarémolo ao organismo Pero competente. pasarse á segunda comunicación, porque este señor fai un ano que está con isto. Invítoche a que veñas mañán e que o comprobes. Vale. Ben, seguindo un pouco con esta situación así, a ver, se nos actúa nas estradas, se nos actúa, porque non está previsto, ou se está previsto e se tarda, é importante tamén bachear. Hai moitos, hai en algún sitio que se bacheou, pero hai outros que quedaron, colles, e poño aquí dous exemplos, Flancos Hermida, ou a Carballeira, límite de Santa Comba. Iso é andar a pedradas. Con iso, fago a invitación para que pasedes por ali, tede cuidado co coche para que non vos revente unha roda ou algo, e punto. É dicir, se non se vai a actuar, bachear, tapar os buratos. Estás bacheando, levan Antonio. Escoito, tres. Pero é que non ten máis, que comprobalo. Non ten máis que comprobalo. Eses dous trayectos que che digo eu, cando bacheaches algo aí? Mira, Se bacheaches moitas veces, pero onde bacheaches en eses aí se estás sin bachear? Vale, pois quedarán eses dous tramos que os revisaremos. Non sabedes onde queda, non? Non, sei cales vale. son, pero digo, Vale. falarei ca brigada para que revisen eses tramos, Vale. pero que levan 15 días bacheando. Vale, pois non Entonces, que non lles chegaron quedou ali, algo, logo, non, que lles quedou algo en non chegaron concreto. ali, Vale, pero admito o tema, direi que miren eses puntos en concreto. A ver se ven todos. Por exemplo, Tapar algo. si é certo que o tramo que vai de a Carballeira ao Loureiro, sai ali uns baches que, bueno, que xa vai nos bachear unha empresa, porque non vale bueno, hai que botarlle algo de riego para que agarren un pouco os baches hasta que se faga unha actuación. Na Armida, no límite co Concello, desde Armida co límite, un torciño que hai ali, tamén fomolo ver, e os baches non vale xa con botarlle simplemente, senón que hai que bachear e a parte por riba pisar e botarlle un pouco de riego para que aguante hasta que haxa consignación presupuestaria para facer o tramo en aglomerado en Quente. Pero quero dicir que se está bacheando. No obstante, revisaremos ese tramo que nos diga. Eses tramos. O mesmo pasa con Vilar de Cima, dixo aquí fai un ano. Sí. Aquelo está... Por iso digo, se Vayas bacheaches por fai ali, un ano, non? Pois, Vayas por ali porque hai buratos como este espacio. A carretera- Intentas pasar co coche por outro lado, vas pa Cuneta. O que é a E as carretera cunetas están limpas, a Vilar de Cima está bacheada. O que está sin bachear é a paralela
Donde está a carpintería, ese trozo? No, no, no. Si te Pilar refieres a de ese Cima trozo. para arriba, hasta donde comeza o Concello de Negreira, Ah, que é sí, a parte sí, que sí, lle corresponde á sí, Baña, sí, non o sí, tocaxe. sí, sí, fixemos Vilar de Cima, donde son as casas, e depois queda noso trociño de arriba co límite. Sí, pero Exacto. aí non é, porque Sí, aí sí. a parte o pavimento que é? Sí, sí. É hormigón. Sí, Ah, sí, sí, no, no. Mirarase outro tramo máis que miramos. Mas hai moitos, pero bueno, mirade, porque en algún sitio estamos falando, levamos máis dun ano e non se tuvo ali. Bueno, fa agora, máis nada é un roubo, Só fixen, creo que no anterior pleno, e me parece a mí que non é unha maneira de actuar así correcta, me parece, pero bueno. A estrada de Liñares Carballera está contemplada a actuación. Fai 3 meses empezaron ca motonivradora, limparon, deixaron a cuneta aí durante un tempo, agora sacouse e limpiouse. A ver, as obras debes empezar, continuar e acabar. Que non pode tardar unha semana, pode tardar 2 semanas, pode tardar un mes, pode tardar 3 meses. Desde que empezan hasta que van eso, porque agora hai unha cousa, xa hai que volver a limpiar as cunetas, xa hai que volver a desbordar na beira, porque está así de erro. Por lo tanto, eu digo que, a ver, sobre todo porque nin se actúa, nin se bachea, e se pasades por aí, vedes luz. Cal é a explicación de que neste caso, que sempre defendes que hai que ir por orden, acabar nun sitio, cal é esa explicación? Porque non sigo o rigor Ahora chega que dices que o tenes. Concelleiro de Obras. Vamos a ver, Andrés, dixo o mismo que a túa compañeira. A empresa ten un plazo de ejecución da obra e mentes estea en plazo, punto. É igual, se te sirve de consuelo, penso que en 24 ou 48 horas van a empezar a facela, vale? A botarlle ao aglomerado. Pero mentes están en plazo, que lle dis? As empresas están saturadas de traballo, nunca tanto se traballou no Concello da Baña como nesta legislatura, non podo lo dir, bueno, Grevilla si botou, sí. Bueno, Grevilla si botou, vale? Entonces as empresas van ás obras que van e fan as obras como as fan. Se eso lle sumamos que o precio do aglomerado está polas nubes... Jesús, se os proxectos están contemplados e teñen un precio, non me veñas a mí con que quero falla un técnico, non fago eu, eles teñen un plazo de ejecución, mentre estén no plazo de ejecución... A miña pregunta que fago é reiterar. Isto empezou despois de Semana Santa a limpar a motonivradora, a sacar o camallón, por decir así, da beira. Quedou durante un tempo, só dixen aquí no anterior pleno, non foi no mes de maio, remetidos aquí. E quedou olvidado, pasaron 2 meses máis, porque desde o último maio hasta agora, 2 meses. Está, onte pasei por ali, está coa agravante de que estamos buratos, como decía antes aí Patricia, no medio que xa ahora están bastante... Oye, non sei se vai empezar na semana que ven ou na outra. Que empece. Claro. Sí. Entonces, Antonio, tenes que decir unha cousa, ti que vas de tan perfecto, ese detalle que acabas de ter ahora é bastante feo, e pareceme indecente. Okay. Porque está Andrés falando e porque tes que andar comentándole cousas e risitas Pero polo vamos a ver, baixo, parecese serio eso. Pero vamos a ver, pareceme unha falta de educación eu coméntolle a secretaria... No, Belén, eso foi unha risita e vin a cara dela, e pareceme moi mal eso. Belén, Xa, eu falo ca secretaria o que teño que falar. Isto non é un catequismo, isto non é a Non te iglesia. preocupes. Pareceme moi mal Non te ese preocupes. detalle, sabes E que si está mal? sonrío, non te preocupes. Que Está fora de lugar. aquí non vimos aos plenos a estar amargados nin a discutir. Nin a discutir. Non te preocupes, que non... Que, oye, un pouco de seguimos, consideración. venga, vamos a continuar, que senón é... Outro día, é unha pregunta, pero empezo así, porque tamén hai que sacar un pouco de punta todo. Outro día, fijados, cando hai a pausa de hidratación no partido de fútbol, que era a final, bueno, na final eran moitos. Entonces, reúnense, e se vos fijades, ou mellor non vos fijades, pero fijadme, o entrenador dicía aos xogadores, creo que era na prórroga ou era ao final do tempo reglamentario, eso non me acordo agora exactamente, é dicir, insistir, que estaba dando a idea de que se tiene insistir co seu xogo, que iba a dar o seu fruto. Nós queremos aquí insistir, que as preguntas... Está ben. É que non facedes caso. Bueno, insisto, Tiña siga insistindo. un profesor, de matemáticas, era un fraile, e decía NPI. Non pensedes na palabra obscena, nin puñetera idea. E aquí tamén é igual, é dicir, nós insistimos, claro que queremos insistir, pero queremos insistir en que se fixen as mellores adecuadas na escola infantil, nas carreteras, en todos os sitios. Por tanto, vamos a seguir insistindo, a ver se en algo conseguimos de que algo se paga. Porque claro, é moi fácil dar así a charla e quedar en terra de nadie.
temos a charla fai 2 meses, ou temos a fai 4 meses, está igual en moitos sitios. Entón, eu quería preguntar agora, dentro do apartado de insistir, que se fixeron as melloras adecuadas na escola infantil debido a todo este tempo de calor, e se serviu para mellorar o cuidado sobre todo dos nenos e nenas. Sí, home, sí que serviu. Bueno, a verdade é que sorprendentemente non volvemos a pasar ese calor. Regulouse a bomba que leva todo o tema do sistema de calefacción e as temperaturas conseguimos mantelas. Non volvemos a registrar ningún episodio de temperaturas excesivamente altas. Certo é que os días que temos, pois eso, as vagas de calor, evidentemente a temperatura está por encima dos 22 grados, pero nunca se chegou a un exceso. Temos equipos de ventilación e funcionalles. É verdad que rotamos os nenos entre a edificación nova, vámoslo dicir así, e a antiga, e non volvemos a ter ningunha problemática nas últimas vagas de calor, a verdad. Pero fixes algunha mellor ou quedou igual? Temos un sistema, o sea, dotámonos de ventiladores de algunha desta ventilación, pero que é móvil, digamos, e sí que é verdad que estamos á espera da empresa concesionaria que nos diga se a bomba é compatible para meter uns splits destos que teríamos que meter nos dos edificios, se ten potencia para poder conectalos, pero nos dos edificios. É verdad que estamos á espera. Aí o técnico está avisado, falou con eles, pero non tivemos polo momento resposta ao respecto. Vale. Seguindo co tema de insistir, xa vamos facer 2 preguntas nunha, porque para non andar. Que pasa cos orzamentos deste ano, 2026, e que pasa, que xa reiterei, si, unha cousa que ten relación cos orzamentos, que a RPT, que tanto se demandaba desde a oposición. Pois volvemos a dicir o mismo que outra vez. Cando teñamos as condicións adecuadas, farase ese RPT. En canto aos orzamentos, témonos prorrogados e estamos traballando con esos orzamentos. Se non queredes facer orzamentos novos, xa non digo novos para este ano, se digo a previsión sobre todo para o 2027. Sí, para o 2027 temos que... Porque eu creo que o exemplo copia desde arriba do goberno que estaba. O exemplo copiámoslo de usted que votou tendo maioría hasta 3 años prorrogando os orzamentos. Entonces, vendo que vostede con maioría o facía, pois bueno, nos hasta ahora sempre os aprobamos, este ano son os orzamentos válidos, para traballar este ano e o ano que ven pois miraremos ou... Bueno, xa é unha pregunta importante, porque agora ven a seguinte, é que me deixou, cando vin o escrito, me deixou, como se di, patiditos. Eu no último pleno fixen chegar un robo, ou unha petición, que me fixera un propietario dunha explotación gandeira que era sobre un punto de luz, sobre contenedores e sobre todo o arranxo da pista que dá acceso á explotación polas dificultades que estaba encontrando a hora de ir cara a recollida do leite. O pasado 30 de abril creo que mandaron un escrito e a contestación que deches é que me causa estupor, vergonza e sobre todo un insulto á inteligencia, non esta a inteligencia artificial, do veciño e da veciña do propietario. É dicir, sobre o punto de luz, na actualidade non é posible atender esta petición, xa que non existen postes nin infraestructura eléctrica posible que permitan a extensión da rede. Sobre o acceso á explotación do contenedor, xa lle dis que se dé de alta no padrón e entonces que con eso xa está. Nin eso. E sobre o acceso á explotación requiere a realización dunha obra de nova implantación, por suposto, que non se atopa prevista no plan municipal de obras. Fijadevos agora, o exemplo que vos poñeu nas prioridades de acceso a unha vivienda que hai algunha, porque fixaron unha nova, ou porque acabaron de rematala, ou non acceso a unha explotación que non teñan a dignidade de ter un acceso rodado. Xa non digo de ahora, porque de agora está ben no verano, pero no inverno ten esta dificultade. Bueno, pois requere a realización dunha obra de nova implantación que non se atopa prevista no plan municipal de obras, de presente anualidade, nin conta ca dotación orzamentaria. Xa é mentira. É mentira, porque se pode facer isto que aprobamos, non se pode facer, pero estivamos. Será tida en conta para futuros plans de investimento municipal, para futuros. O Concello valorará a situación
exposta e analizará a posible actuación en función da súa viabilidade técnica ou prioridade establecida na planificación municipal. Sabes que digo con isto? Isto é a contestación, o escrito é calamitoso. Isto é un insulto a xente. Facede o que vos dé a gana. Só facede, José Antonio. Bueno, acabe, e despois falo yo. O dato mata o relato. Por tanto, fai o que che dé a gana. Que só faz. Non tes a dignidade de ir ali xunto ao veciño, que foches ali, ti, a máis o concejal de obras, cando viñeron á visita, unha explotación moderna, e que pasa dificultades que pasa. Sabedes que para recoller o leite non ven un camión pequeno, ven un trailer, e agora mesmo non é o momento porque está duro, porque está seco, pero isto dentro de pouco tempo volve as dificultades. E tenas pasadas, tenutas. Incluso tuveron que sacar o camión casi dali tirando por un tractor. Por lo tanto, é algo que me parece que é un robo onde era fácil acometer alguna cousa e onde é fácil acometer as prioridades. Non as queredes facer? O que vos dé a gana. Só facedes. Vale, ora comentolle. Con ese veciño en concreto, eu fun ali, fun a mirar, fun co capataz, fará 4 ou 5 meses, como a circunstancia climatolóxica non o permitía, levouse gravillón para botarlle ali, para que podera pasar co camión, levouse a pala, estendiuse, entón non diga que non atendemos a petición. Falei con el, quedamos en que ahora en verano íbamos a botarlle un pouco hormigón para sair do paso nesa zona máis húmeda para que podan entrar co camión. Entonces, ahora, todo o tramo, evidentemente, que todo o tramo, xa yo dixe no seu momento que meteríamolo cando houbera un plan de obras, tuéramos a capacidade de metelo. Falino con el, insisto no mismo, que se lle botou o gravillón e vai se lle botar naquela zona máis húmeda hormigón con medios propios, con medios da brigada. Entonces, non diga o que non é certo. Ahora, facer... Sí, o que contestei, efectivamente. Creo que contestei moi cortés e que a realidade, porque o que facía vostede é pasar de man polo lombo aos veciños e dicirlle sí, non te preocupes, e nunca facían nada. Entón, eu, polo menos, mostro sinceridade. Si podemos facelo, faise. Si non podemos, intentaremos... Deixeme acabar de falar. Si non podemos facelo, son sincero. E digolle, trataremos de metelo o ano que ven no plan de obras do ano que ven. E foi o que lle expresei aí. En canto ao liso, efectivamente, eu dixenlle, non hai ningún problema, dadevos de alta no padrón do liso e levánsevos 2 contenedores para ali, que o que se fai, o sea, hai unha explotación nova, solicitan os contenedores, dáse de alta no recibo do liso e levánselle os 2 contenedores, foi o que quedei. Contestación lógica e normal, o que hai que facer. En canto ao punto de luz, xa durante, cando nos fixo vostede a moción de censura, estuvo vostede gobernando esos 2 anos, xa se lle solicitou eses mesmos veciños e xa había a problemática de que hai que poñer ali un número elevado de postes para poñer a luz e non ya puso no seu momento. E insisto no mismo, en canto teñamos consignación presupuestaria para poder levar esos 7 ou 8 postes de luz para ali, pois levarase. Ou mellor estudiase poñer ali, pois ao mellor unha farola destas de solares, que ao mellor pois para salir do paso, pois é máis viable que colocar 6 postes para poñer un punto de luz. Entón, creo que é unha contestación real da realidade do que vamos a facer. Más? Non, máis non. Porque aquí xa me dá cando unha cousa está calamitosa. Facer que me ves ahora aí contar. Vamos a ver. Acabamos de aprobar un plan adicional. Non é prioritario meter estes 4 metros son ali, Jesús. Estou dicindo que se vai facer unha actuación. Estou dicindo unha solución tácita e real e rápido. Ti queres dar leria, bla, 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 dá leria que queres. Se non queres facer, non o fagas. Estou dicindo, no plan adicional, metes esta inclusión, estes 300 metros, para adecentar ese camiño, desde que o mandas a Diputación, nos dan o visto bueno, nos dan a resolución e todo, pasan 6 meses. Só farías no ano que ven. Pero que ao mellor no ano que ven nos máis rápido con fondos propios para hacer esa no ano que ven, desde que se aproba hasta con fondos propios volvemos a maio. Entonces, bueno, nós temos a nosa maneira de traballar e funcionamos desa maneira. Eu digo se hai, vamos a ver, se hai unha urgencia, unha necesidade, algo que está perjudicando a un veciño que ten unha explotación, non é solamente un bache, é algo que é intención, é no punto de luz. Acabo de explicar. É no punto de luz, non me falta, ni quen te está dicindo 6, 7 postes. Hai maneiras, e para iso estamos técnicos, que con un poste solo, con un poste, ou incluso con un supletorio para arriba,
pódese facer. Sete fan falta mirados polo Se o técnico. quere Desde onde hai que levar o punto de mirar luz. todo o recorrido, A mí sí. pareceme que vostede non foi nin mirar ali o que era. Eu sei o que é aquilo mellor que Pois digo. entonces, O que pasa é que ti queres dar entonces largas xa sabe e como nada vai. de nada. Porque Por non hai- tanto, fai o que che dé a gana. Xa te digo, isto foi nun escrito que che fan, na petición que fixemos aquí, na contestación que dá, Está contestado, vergonzoso. está contestado. Bueno, pois esta é unha contestación vergonzosa. Fai o que che dé a gana. O que che dé a gana. Teño máis preguntas, pero vou deixar un tema que tamén é preocupante, e está pasando, que eu tampouco vos enterades, e vou dar paso aquí ao meu veciño, ao meu compañeiro Alberto, porque non pasou solamente nunha casa en Pampousa, senón pasou tamén no Barro e pasou en outros sitios. Alberto, te la palabra. Si, o veciño de Pampousa cortaron a luz, eu non sei se vos notificaron algo aquí ao Concello, cortaron por unha supuesta avería, deixaron a empresa Elecnor e máis Fenosa. Eu teño entendido que as notificacións veñen ao Concello. Cando teñen unha actuación nun Concello, teñen que notificalo tamén ao Concello. Sí. Iso foi o sábado. Estamos a mércores, nin lunes nin martes non comunicaron nada. Non temos constancia de que nos comunicaran un posible corte de luz. Bueno, pois pasou nesta casa, pasou no barrio tamén, a forma de proceder non é a correcta, chegou, eu xo digo, pois se lle pasa a algún veciño máis, porque tomedes cuenta do asunto, cortaronlle a luz ás 3 da madrugada, invadindo unha propiedade privada, supuestamente porque tiña unha avería na casa. Eso Deixaronlle unha nota escrita nunha folla como esta, de cuadricular, bueno, pero eso facéndose, o sea, pos dados da Fenosa, cando non é Fenosa. Eso xa sabemos que non creo que sea Fenosa, quero dicir. No, deixame. Penso que hai que presentar a denuncia correspondente. Eso. Entonces, esta persona chamou ao electricista e dixo, e iso pode ser unha estafa ou tal, agora mesmo che poño a luz na casa, porque lle parecía increíble iso. Entonces, que pasou? Doulle luz na casa. A súa sorpresa é que chamalle a Natos e non tiñan constancia, chamalle a Fenosa, a distribuidora, non tiñan constancia. E a orden deron a eles. Que pasa? A 7 da tarde a súa sorpresa é que lle volven outra vez que a orden de cortar a luz. A persona está maior, de 87 anos, todavía sin luz. Unha persona vulnerable, con bono social, ese tema todo. Teñen orden de cortarlle a luz. Intimídela dicíndolle que lle van a cargar a luz dos veciños porque ten unha derivación a toma de terra e bla, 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 bla. Esta persona, claro, intimidada, pasa a noite fatal e o domingo venlle o electricista outra vez a sorpresa si que tiña un enchufe queimado polas tormentas da semana anterior, un rayo. E queimou o diferencial, por eso non saltou. Outros veciños foron os que deron a alerta porque lle saltaba o diferencial na casa. Entón, o técnico de Elecnor, que falei con ele, supuestamente tiña orden de cortarlo. Digo eu, non, eles teñen a obligación de notificalo aos concellos cando hai unha cousa así. Non notificaron nada. Como... Para que consta aquí en pleno. No, eu non teño constancia de ninguna notificación. No, de que traran ninguna notificación por registro, de que comunicaran, nada. Aquí meten algunha comunicación previa cando teñen que cambiar os postes, cando teñen que facer un cambio e tal, pero non comunican absolutamente nada. De todos modos, é a primeira noticia que temos, entendemos que, bueno... A forma de proceder non foi unha nota oficial, nin lle puñeron un teléfono, esta persona simplemente lle cortaron a luz, se chega a ser unha persona que teña oxígeno na casa, sabe dirás. Eso é o que máis me sorprende, pero bueno, foi Elecnor que se identificaron, empresa colaboradora de Fenosa. De todos modos, esa persona, se ela non ten a capacidade de facer a protesta e de tal, que se dirija aquí a servicios sociais, que evidentemente estamos para eso. Ora, se non temos constancia do tema, tampouco non podemos facer milagros cando non sabemos o que este caso en concreto. Non, esta persona xa presentou unha reclamación en Natos. Pois é o que ten que facer. Probablemente a vai a facer unha denuncia á Guardia Civil. É o que ten que facer. É unha empresa privada que lle gestiona un servicio, entonces o Concello estamos aquí para colaborar neste tipo de situacións. Se a persona non se desenvolve, pois desde aquí intentamos solucionalo. Pero bueno, quero dicir que de carácter municipal aquí non entrou ningún tipo de notificación. E o máis normal sería, sobre todo porque sempre, cando pasa isto, é programado,
sempre todo aquele que fa unha chamada por si hai personal vulnerable, electrodependente, etcétera, etcétera. Entonces, desde o Concello non temos constancia, pero bueno, Desde aquí, tratarei de pasar a expliquei queixa como fora correspondente. o asunto, non? Desde aquí, reiterar, pola parte vosa, de que vos poñades en contacto ca empresa para que isto non volva a pasar. Sí, non Porque hai... parece unha cousa grave. Non, é moi grave, evidentemente. Entonces, que isto darlle o toque a quen teñades que darlle, neste caso. Ainda fai apenas 15 días ou 20 días Ese que non vos presentamos unha notificaron queixa. nada é o máis grave. Aí tenes que tomar o asunto. Para que sepades o que está pasando, non solamente neste caso, que hai varios casos. Pero é que eso é claramente denunciable. D'accord. Ningún vecino, ningún español pode quedar sin luz. Pero o Concello para Non podemos alertar pedir propiedade privada. No, o que está pasando. Presentaremos a correspondente Porque queixa. está dando casualidade que van a xente... A desculpa que deron eles foi que podía poñer con esa derivación a terra, podía poñer en peligro a casa do veciño ese que chamou, que simplemente lle saltaban os diferenciales. Se lle saltan os diferenciales é que non ten peligro, ten a instalación ben. Sí. E se morría unha nena nunha farola que se ten pasado, vale, estamos todos de acordo, pero polo menos notificando. Entendo que... que... cal era o problema, non cortarlle a luz así ás 3 da mañá. Entendo que eles teñen un Non protocolo é a forma de proceder. e non creo que Menos Fenosa... sería a miña compañera. A esas horas é cun papel. Quero dicir, un papel É invadir a súa escrito. propiedade. Efectivamente, quero dicir, tipo, eu entendo o risco, pero ti podes pues, avisar a veciñanza, da igual a hora Non sabía nada esta persona. da madrugada, decir, estamos aquí por este problema. Chamou a min e aos veciños e foi cando sacamos do apuro. Non sabía nada. Ti é alguén que este un pouco cruzado e ven trache alguén na tua propiedade privada, esa che digo. Quero dicir, ás 3 da mañá que hoxe en día estás un pouco xa desconfiando de que pode ser alguén, home, que a mí o da nota, modo, pareceme... Foi un caso real que pasou. Igual Naturgy e Elecnor ten que mellorar un pouco, é que Naturgy tamén lle parece que... Para que quede constancia que temos de aquí que tomedes cartas no asunto é que é grave. Con Elecnor ou con Fenosa, como representantes do Concello da Baña, digades isto que pasou é que, por favor, non se volva a repetir. Está claro. De feito, se che digo que fai 20 días ou así, ainda presentamos unha queixa oficial, tanto a Xunta como a empresa suministradora, por os continuos cortes que estamos tendo de suministro. Outro día volvimos a quedar aquí desde as 9 da noite hasta as 3 da mañán. É certo que son averías non ha caído dun árbol que rompe un cable, pero se houbera un bo mantenimiento das franxas de seguridade hasta os cables, pois non pasaba eso. Entonces notamos que hai moita deixadez por estas empresas no sistema de suministro eléctrico e presentamos outro día unha queixa tanto a Naturgy neste caso como a Consellería para que tomaran cartas no asunto e reemitiremos unha queixa máis deste procedimento. Non é por alargar o tema, pero están seguros de que foi a empresa? O sea, de que non foi a empresa, falei eu personalmente. Foi unha cousa moi rara. Falei eu personalmente con ela e si que dou ao nombre da empresa e a persona e todo. Había varios vecinos testigos co rótulo da empresa. No, que a persoa pense que esa empresa sí, pero que a empresa certifique que foi eles que mandaron a persoal, porque ás 3 da mañá... Claro, é a súa forma de proceder habitual, que deixar unha nota escrita a man. Naturgy díxome que non tiña constancia, Fenosa que non tiña constancia. Supostamente eles traballan pa Fenosa. É que pode ser unha estafa ou algo... Non, eran técnicos cualificados. E aparte, en modo intimidatorio. Era da empresa da Escota de Elecnor. Falaremos. Elecnor, si é o nombre da persona, non procede dicilo. Non hai problema. Pero bueno, O parece... nombre da persona do operario. Pero tiña algún documento que autorizaba a facer ese corte? Non, nada. Claro, é que tipo que lle É que dixes... eso xa se está tardando en denunciarlo. Nada. Non tiña nada. Unha nota dun papel así. Claro, é que aí está. Eso non ten valor ningún. Postas con cinta aislante na papel. Eso non ten valor ningún. Eso xa era Valor denunciable. ningún, pero cortaron. E volver a cortar. E volveron a cortar a 7 da tarde. Xa tiña que haber denunciado pouco. Chamar a Guardia Civil. Claro, que lle pase, peor se unha persona. Eu o que estou dicindo aquí, eso pasou, esa pasou. Eu o que estou dicindo aquí é tomar cartas no asunto e dicir, as empresas que baixo ningún concepto, legalmente, non hai que decirlo, non xa o poden saben, facer iso. xa o saben, habrá que recordarlo. Que non se volva a repetir. Claro. Eso é o que estamos pedindo só. Sin ningún problema. Alguna cousiña máis? Bueno, quería preguntar algo. En canto á obra que falamos antes, sabes se máis ou menos un intervalo de tempo que pode ser acometer a obra de San Ciprián? Sí, quero pensar que entre agosto e septiembre, antes do inverno, teño o compromiso da empresa de deixar as cifras. Pero xa non así a de Seoane, porque eso xa leva agua e xa é máis complicado. Pero que é San Cibrán, a de Toitosende,
supostamente é a mesma empresa. A carballera empezarán se iban a empezar hoxe ou así, en breve. Nada. Antes do inverno teño o compromiso da empresa de que sí. O que pasa que, claro, as empresas teñen as obras que teñen, a xente que teñen, que se é outro hándicap que non lle dixen a Andrés, unha empresa non nos vai vir facer unha obra de 300 metros agora, vamos, nin pagando ya precio de euro. Se non é... Jesús, ti entende o que queres entender. Eu entendo, che. Se non queres entender... Ti ora licitas a unha empresa xa ninguén se che vai igual. presentar a unha licitación dun camiño de 300 euros ahora mismo. Pero que non é así como diste. Non é así. O que pasa é que ti, collelo por ese camiño, fai o que che dá gana. Só facedes. Facelo nós. Non me lo van a facer a vos. Entón non vou entrar nunha polémica, porque... Eu creo que o tema está debatido. O primeiro que tens que facer é o proxecto, non? Canto é a cantidad que vale. E de aí, dependendo das empresas que veñen aí, podese facer por urgencia, eso, porque eso non vai a moita cantidad. Pero... Outra cosa é que che veñan as empresas. Ti acabas de decir que a de Liñares empezaron hai 4 como un albañil. Un albañil está facendo unha casa, se tens que facer unha actuación moi puntual, pois tamén se dixe faicho. Ben, está o tema debatido. Mónica, querías comentar? Eu quería facer uns apuntamentos. Bueno, non vou entrar que xa se falou moito do tema das limpezas, pero sí quería facer unha cuestión ou apuntar un tema. Houve varios puntos que sí que se fixo a limpeza en algúns núcleos, entendo que é a parte que se fai á man, e sí que é verdad que houve algúns camiños no interior de algún núcleo que se deixaron. Exemplo, Rial. En Rial, subindo na zona estreita, o camiño que pasa pola zona de arriba, ese camiño non se tocou, e o outro que vai perpendicular tampouco. Non sei se é Lañas, a zona do cruceiro, tampouco se limpou, entendo que se fai á man. Non sei se é cun descoido das persoas que son novas, quedou un pouco atrás, pero sí que é verdad que nos núcleos habitados vese que hai algún tombo que está quedando sin limpar que habitualmente se limpaba. Non sei, a mí sí que me din que os poña aquí. Eu, por exemplo, a Rial sí que fun, e sí que é verdad que constatei que non se limpara, pero entendo que, por ali co trator non se fai porque non coche, entendo que se deixou ben porque quedou atrás e acabase de limpar esa zona. Non sei que pasou aí. Moitos deses camiños que son de limpiar a man despois fainas a Brigada do Lume. Entonces, o personal, para non repetirse, porque hai unha serie de camiños que están estipulados. Porque hai, a xente está preocupada porque se limparon e isto quedou atrás. Pero é así. Entonces, se están previstos no Lume, perfecto. Se limpia o núcleo e hai dous camiños ainda de monte, son núcleos rurais, son dentro do núcleo urbano. Se se poñen a limpiar esos que son de limpiar a man, entón xa non chegan ao seguinte núcleo. Entón, hai tramos de camiños que, que se limpian ca Brigada. Vale, eu agora vou sacar, como sempre saco o tema, facía tempo que non sacaba, pero vamos como nelos. Porque como se me acusou que, eu sempre falaba, se me acusou que son aquí a portavoz dunha parte, é curioso que acaba de chegar un informe ao Concello da Asistencia Técnica a municipios sobre o Camiño de Monelos. É un informe emitido pola arquitecta xefa deste servicio, que conste de 23 páxinas, e que chega a unhas conclusións. Entonces, unha das conclusións ás que chega é que o tramo do muro dun metro fora de alineación, da parte final, da parte arriba, da parte norte, entonces, gustaríame saber se se vai incoar ao correspondente expediente de reposición de legalidade, porque no informe o que se aconsella é unha demolición dese metro, porque está indebidamente executado, que creo que xa se comentara aquí. Tamén se detectan deficiencias no muro da parte sur, e tamén o que se pide é que se coloquen máis pilastras e se deixa claro que o coste das mesmas non o van a asumir os propietarios. Entendo que o teremos que asumir o Concello. Tamén se detectaron deficiencias no sistema de drenaxe e tamén queda constancia do mesmo, que tamén se comentara no seu momento. O hórreo, o famoso primeiro escalón do que se falara, pois efectivamente tamén detecta que había formigón no primeiro banzo, tamén se pide que se proceda á limpeza e ao acondicionamento do mesmo. Entón, quero saber o que se vai a facer con este informe, que son as conclusións dunha técnica de Deputación, e que se eran unhas queixas que dentro do BNG da Baña se plantexaran e que ora están nun informe técnico. Entón, si me gustaría saber que se vai a facer. Ese informe delegouse ao técnico municipal, estuvo mirando onte non o martes, que veu... Sí, que é o director da obra. Ten a jornada, que é o director da obra, efectivamente, xa me comentou que había certas deficiencias e que iba a mirar a valoración e xa se dixo que esa obra ten unha garantía, que esa obra as cousas que haxa que ejecutar, a limpieza do peldaño, limpiarase o peldaño,
se hai que o muro, o trozo do muro, se non cumple, modificarase, está todo, teno todo. Non, o muro pídese de rubo porque non entra dentro do plan. Teno todo, si, non é un muro, son as tres pedras que ten As tres cerrado, pedras, entonces sí. quitarás, porque no seu día xa as puso o propietario para cerrar, terá que cerrar cunha valla, para que lle quede o cerre feito, quero dicir, está todo teno técnico, está valorando as actuacións e executaránse as actuacións que nos van a ejecutar, non hai nada oscuro, ni nada raro. Para acabar, xa comentei, bueno, no que foi a comisión informativa, pero si o quero comentar públicamente, e sobre todo vendo este tipo de accións que hai, dende servicios sociais, e só comentamos, estáse levando adiante e vai se desenvolver un programa contra a soidade non desexada. Entón, imos a comezar a primeira parte, fixose, bueno, sacouse a licitación, facer o estudo inicial e, bueno, saliu gañador a Universidade de Vigo, un equipo de investigación que está especializado nestes temas. Entón van a comenzar, van a facer algunha entrevista telefónica ahora en xullo, pero o grosso vai a comezar en setembro con entrevistas tanto presenciais como telefónicas sobre 300 personas maiores que están seleccionadas ao azar desde servicios sociais e lle vai a facilitar un listado seleccionado ao chou. O que me gustaría que todos e todas vós un pouco lle comentarades a familia e as xentes que poidan vanse mandar cartas, pero que claro, que cheguen a casa, elas van ir debidamente identificadas, evidentemente van ir en horarios normais, maioritariamente da mañán, o mesmo que as chamadas, pero que vexan que non é unha estafa. Sí que van a explicar que veñen evidentemente dentro do Concello, repito, van ir identificadas co logo da Universidade de Vigo, pero sí que é verdad que pasan cousas así un pouco extrañas e é para que, bueno, nós o que queremos é que a xente colabore, porque evidentemente esas enquisas son básicas para despois facer un estudio de campo completo, a partir de unha diagnose e a partir de unha proposta de accións que podemos facer para loitar contra esa soidade non desexada. Entón, eso, como cada un de vós, somos dunha parroquia, para falar un pouco ca vosa xente, para que, cando en setembro cheguen ali, dúas rapazas, digo rapazas porque casualmente son todas mulleres, e toca a porta do veciño ou veciña, un pouco que alguén de confianza, como sodes todos vós, lle tiveras explicado e non lle parezca algo raro ou non lle abra a porta tal porque diga, a ver que me veñen con isto. Serán enquisas que lles levará entre 10-20 minutos, non moito máis. É verdad que fixéronse aquí de proba algunha, e bueno, xa nos dixeron que a xente lle baña, lle gusta falar e hai algún que lle levou un poquito máis de tempo, pero bueno, en xeral, en 10-20 minutos están respostadas. Por teléfono faránse as menos posibles e a xente dentro da franxalidade, a xente máis nova e que se considere que está ca capacidade cognitiva para contestar unha enquisa telefónica, pero despois a xente máis maior irase en presencial. Entón eu sí que vos agradecería a vosa colaboración e un pouco que distribuiredes esa información. E pola miña parte... Hai unha pregunta con respecto a eso, por exemplo, as casas que van a ir son as casas onde está a xente sola? Sí, maioritariamente sí, ollo, pero pode ser xente sola, a ver como me explico, non é xente que viva sola. Por exemplo, na nosa idade tamén consideramos aquela persoa que igual os seus fillos traballan todo o día e só ven a dormir, por exemplo, é dicir, a súa vida cotidiana do día a día está soa, é dicir, o seu fillo ou filla ou o que teña na casa, igual marcha pola mañán e non volve hasta a tarde, ou aquelas persoas que a familia só ven nas fins de semana. Nós imos intentar ver todos os perfiles, homes, mulleres, distintas edades. Bueno, nós non, elas, porque elas, bueno, xa fixeron algún outro concello e teñen todo iso calibrado. O que lles interesa ver a gran variedade de perfiles, vale? Evidentemente, sempre algún che queda, pero bueno, son sobre 310 enquisas que non están mal. Por exemplo, imagínate unha vivienda que este un matrimonio maior, eso non se considera... Sí, probablemente algún deles lle tocará, que evidentemente non lle vai a tocar a todos, o que sí que van a ir a todas as parroquias, en todas as parroquias se vai a entrevistar a alguén, porque evidentemente sí que vemos que hai diferencias entre as parroquias, sacan perfiles en función deso. É verdad que están colaborando totalmente tanto a educadora social como a traballadora social e están intentando entre todas que os perfiles sean os máis variados e efectivamente, porque despois a soidade non desexada non só implica que ti te soa, tamén ti podes estar con outras persoas e te podes sentir soa, que iso tamén é outro problema, ou ti podes vivir co teu marido e sodes moi maiores e vos podedes sentir os dous moi sós porque eso, igual durante días, sobre todo en inverno, non vedes a ninguén, non? Claro, entonces aí imos intentar abranguer a maior cantidade de perfis. Xa digo,
pode ser algúns que se lle queden, pero bueno, elas a verdade é que levan moito tempo traballando nesto, aparte, bueno, hai un pouco de todo aí, dende unha educadora social, psicóloga, socióloga, entón, bueno, esperemos e presentaremos despois as conclusións, unha vez que se fan as enquisas, van a extraer unhas conclusións que se presentarán, faremos unha reunión e se vos presentarán a todos e públicamente tamén se fará, para que a xente que este interesada pois poida vir e a partir de aí pois virían as propostas. Bueno, moi ben, pois se non hai nada máis, damos por finalizado o pleno.